Moi boas tardes, outra tardiña máis de cuarentena por aquí. Hoxe non é brincadeira ningunha, a pesar de que é o día das brincadeiras, facer bromas a todo mundo que te atopes. Hoxe traemos a FTR, non a todos os compoñentes, só a Garchu, pero un tercio dos de FTR chega tamén para falar con nós. Nada, espero que o confinamento esteades levando o mellor posible. Moi agradecido polos parabéns, por, bueno, que vos está molando este rollito de facer os directos aquí polo Instagram. Pedille a Pedro Sánchez que abra as perruquerías porque necesito cortar o pelo urxentemente. E imos xa con Garcho de ZR. Estamos conectando xa, en breves. Boas. Ei, que tal? Como andamos? Como levamos ese confinamento? Bueno, facendo o que se poda, verdade. Eu teño que recoñecer que é un confinamento bastante improductivo, e ata me sinto mal comigo mesmo, porque está todo o mundo facendo moitísimas cousas, e eu non son capaz, tío. Pero aí andamos. Xa te digo eu que, polo menos, coa xente que falamos no directos, ninguén está facendo nada. Todo o mundo está facendo nada, así que non te sintas culpable para nada, estamos todos igual. Antes nada, iso, agradecerche pois que aceptaras o convite, pois de facer o directo. Só de estrés, evidentemente, estades cumprindo a raxatabla o tema este da cuarentena, e non por iso non vos podemos ver os tres xuntos. Pero bueno, que igualmente é un placer falar con vos, como ti, como representante do grupo. Nada, pois, se queres, comezamos coas preguntas que estiveron mandando as historias. Hai unha pregunta que se repetía moita, que eu tamén teño curiosidade. De onde ven o vosso nome? O tema de ZR, a verdade é que é moi parvo, agora mirando así un pouco con retrospectiva, non sei se faríamos de novo, pero o caso é que, nada, na facultade, nos que decimos na facultade, Pedro e Juan vivían nun piso. O piso pues, era bastante frecuentado, sobre todo no momento previo de seguir de festa, entón a xente comezaba a ir tal, non sei que, corría rumorosía de que era un piso bastante zulo. Non se ademais bastante rojos, entón, el zulo rojo, ZR. Non é moi comercial, para topar en YouTube un percal, pero bueno, aí estamos. E o que conste que a primeira vez que vos escoitei e me molaste de ese, vos procurei, non? Aí polas redes, pasei no mal, porque non se sabía se había que escribir unha S, unha Z, se a R o final. Claro. Como se pronuncia? E, hostia! Claro, tal cual. Logo chegas aí a Euskal Herria e te preguntan se é un nome vasco, é un pouco... é todo por aí, sí. Entón, o vosso grupo xurdiu, podes dicir, entre colegas de universidade? Sí, nos, cando estábamos na universidade, xa nos primeiros anos, pois compartíamos moitas cousas. Xa tanto Juan como a Pedro como a eu, pois sí que éramos os típicos que estaban sempre xuntos para facer traballos e todo o rollo, pero sí que logo, pois, no tema do momento estudantil, no momento de Ciñal da Coruña, pois intentábamos meter bastante caña. Foi aí onde realmente pois, tecimos eses lazos, onde nos coñecimos de verdade, al final nesa loita, non? Foi un pouco por aí que veu todo o tema de FTR, foi totalmente ligado. E que estudaste despois? Comunicación audiovisual. Sí, na Coruña. Notase que o vosso traballo, o vosso contido está ben comunicado, en plan... Sí, para algo teña que servir, porque para topar traballo non, entón, polo menos que sirva para o grupo, está ben. Preguntan por aquí a mellor anécdota que recordes de algún concerto. É que son moitas, tío. Está Pedro por aquí abaixo tamén, se lembra alguna, pode contar, pero que... Mira, sí, vou contar unha. A anécdota esta sí que foi bastante complicada. Teníamos que tocar en Cataluña. Por unha vez na vida decidimos que era boa idea ir en avión, porque realmente só tiñamos ese bolo, entón era máis fácil moverse, máis barato, de todo rollo. Sí, logo conto eso, Pedro. Nada, entón era todo... mellor en avión. Pois non era todo mellor en avión, porque realmente chegamos, o avión non puido despegar, cambiáronos, finalmente saímos dende o Porto, creo que tocábamos, non me lembro ben, pero as 12 ou algo así,
chegamos alí a Cataluña ás 2 da mañá, máis ou menos, 2 horas tarde, iso sí, moi guapo, porque no coche puxemos o himno da Unión Soviética en versión remix, entrou a xente aí aplaudindo, todo moi bonito, pero foi dura. E logo aquí a que conta Pedro por aí abaixo, que foi o Día da Patria, aí, non sei, hai un par de anos, pois había un escenario moi alto, decidín que era boa idea baixar co público, na caída topei un cable, rompín o cubito da radio. E foi ao final do concerto, xa, estivo todo ben, pero bueno, foi lamentable. O concerto este que chegaste de super tarde en Cataluña non sería na Sala Apolo de Barcelona? Non, esa creo que chegamos a tempo, creo. Ah, vale. Sí, eso creo que sí. Non me lembro, a verdade... Pedro me moi bo para os nomes, iso. Se me pode facerme suporto. Non me lembro onde era exactamente. Era en Vic, era en Vic, claro. E que vos, en plan, o voso rollo, a vosa música, os vosos temas pasan fronteiras, e por exemplo, en Cataluña sí que petades moitísimo. Sí, tanto Cataluña como Euskal Herria e tal, pois sí que son sitios que, bueno, unha que sí que cando imos, pois sí que vai bastante xente, pero logo que sempre dicimos que realmente non se atopamos os moi cómodos, porque ademais notas esa, digamos, unión entre culturas, entre tres nacións que saben o que teñen que cuidar tamén o seu, non? Entón aí eu creo que nos sentimos moi moi cómodos, tanto Euskal Herria e Cataluña. Tamén é certo que logo cando imos a Madrid, pois tamén moi ben, porque realmente, claro, en Madrid confluen persoas de todos os sitios, non? Ao final, pois, sí que son eses puntos que é sinxelo para nos chegar, non? Eu confeso vos que cando vivía en Cataluña utilizaba esa frase para ligar cando, a mítica discusión que estrella é mellor sempre se acababa este tema era super gracioso. ¡Ah, qué gracioso eres! Xa estaba feito, así que dou moitísimas gracias a JR por todas as nuevas saídas que tuve por aí. Bueno, para algo tenía que servir a canción. Pega moito, te fallas moitísimas gracias a la... sí. Preguntan por... Dime. No, que digo que as primeiras veces que íbamos a Cataluña e tocábamos a canción, sempre explicábamoslo, gustanos ser un pouco polémico sempre, e a verdade é que sempre explicábamos co rollo de meternos co público, de tedes unha cerveza de merda e tal, non sei que, pero é unha magua porque a xente ríase, non había abucheos nin nada, tío, non... Pero... Iba a desprovocar e nada. Tal cual. Pregunta por aquí, cal queredes que sexa o primeiro concerto despois da cuarentena? Pois o primeiro concerto despois da cuarentena, se todo vai ben, xa non é que queramos que sexa, é que debería ser con Zetac en Gasteiz, o 5 de xuño, pero bueno, estamos aí a ver que pasa, porque o 5 de xuño realmente pois está aí moi preto, non temos nin idea de que vai pasar con todo isto, pero bueno, o gañá poder comezar a darlle actividade un pouco dos concertos, que ademais é iso, que xa non só por nós, senón por tanta xente que vive disto, e aínda hoxe en Twitter estaba vendo, non, que sí que é certo que realmente sempre se fala da perspectiva dos músicos, de que non están dando bolos, por lo tanto non teñen pasta, pero que non somos só músicos, técnicos de son, técnicos de iluminación, salas, toda a xente tamén ten que vivir, entón é iso, a ver se imos pois sacando esta situación adelante aos poucos. Hoxe falaba cun colega estábamos falando sobre este tema, non? Sobre que, bueno, ahora estáse planexando fazer varias subvencións e axudas a moitos ámbitos, moitos sectores. Pero hai un sector que non vai recibir moito polo que se está aparecendo, que é o mundo da cultura. Vemos como acaban de dar, van a dar 15 millóns de euros ás televisións, pero, en cambio, os artistas, salas, técnicos de son, técnicos de imaxe, esa xente que case sempre son autónomos que se ocurran o seu día a día, que vai pasar con eles? Claro, é xusto iso, non? Creo que o que te dicía, que nos, bueno, pois nos, por exemplo, sempre decimos, a nos, en particular a música non nos dá para vivir, os tres intentamos currar noutras cousas para sobrevivir, pero sí que é certo que, bueno, hai artistas que se poderán manter ata coa reproducción de Spotify e todo este rollo, pero realmente os grandes damnificadas son a xente que traballa nos equipos técnicos que realmente están a cero, e hasta que esto se solucione, a ver como fa. Porque aínda linoxe que unha posibilidade era comezar concertos de 50 persoas pouco a pouco, pero claro, iso non vai dar para vivir tampouco, non? Entón, eu creo que a gran problemática é sí que é certo que a cultura sempre está aí moi, moi esquecida nestas cuestións. De que currades, aparte de tocar?
Pues mira, Juan está en una agencia de comunicación, Pedro Maisé, una coruña, Pedro Maisé, pues estamos haciendo un poco de todo. Pedro deseña, bueno, el fixo son, además, controla muy todo el tema, pues estuvo con montarse de videoclips, de vídeos corporativos, pero rollo freelance todo, ¿no? Entonces, eso, aunque tenga un curro estable más o menos Juan, Pedro Maisé, pues intentamos sobrevivir para por lo menos intentar atopar algo de salida económica que compaxine co grupo, porque sí que é certo que ti vas buscar un curro, e moitas veces nos pasou de, non, o teu perfil é perfecto, pero claro, que non podes vir xoves e venres moitas semanas a currar, entón, que vou facer contigo, non? Entón é a gran problemática cando tes un grupo que non dá para vivir realmente, non? É que non me imagino, que sei, a unha persoa, que sei, un tipo dunha sala de música, bueno, de un pafeto, e que che veña un DZR ali a mirar o son. É moi... Claro. Hostia, quedaría como, what? Sí. ¿Para cando nova canción? Estamos ahí pensando cousiñas. A verdade é que a cuarentena pues, está dando para pensar e, dende logo, seguramente este ano, antes de que acabe o ano, teredes noticias nosas, seguro. Sí que é certo que, ademais, é algo que notamos, que realmente nos impresiona que o disco saíu hai non moito. Realmente o último tema, o último single, o de Insurxencia por Vir, tamén saíu hai nada. Pero claro, estamos no mundo este da música de consumo rápido que parece que se non sacas algo cada mes a xente esquécese de ti, non? Pero sí que intentaremos facer algo, eu creo que antes de que remate o ano, noticias haberá seguro. Preguntan por aquí desde o País Valencià. ¿Cuánto tornaré al País Valencià? ¿Cuándo iré desde o País Valencià? Pues unha conta pendente que sempre decimos que temos aí dende hai moito, sobre todo a Valencia, que sempre dicemos a cidade que tiñamos que ir porque é unha cuestión de que sempre nos piden País Valencia pois intentar chegar a un sitio que sexa un pouco accesible para todo o mundo, non? Entón, pois, tamén a nosa idea é poder armar algo máis cedo que tarde e intentar chegar ata aí, porque sí que é certo que unha das grandes contas pendentes que temos agora como con EZR para chegar a algún sitio. Pregunta tamén por aquí, que tipo de música escoitades, non? Como vos inspirades, se realmente tocades, escoitades xénero similar ou super variado? Pois a verdade é que somos, nese sentido, como moi moi ecléticos. Cada un escoita unha cousa. Sí que é certo que, por exemplo, Pedro escoita de todo, tamén notase que ao final é quen fai as bases, o tema instrumental e tal. Notase que esas influencias de que realmente pues, consume todo tipo de música, non? Juan tamén andabais o mesmo. Juan sempre dicimos, non, que realmente pois é o máis punky do grupo, consume moito moito punk, pero tamén canción de cantautor, tema latinoamericano, toda esta cuestión. Eu se cadra así que son o que máis tira polo rap. Eu, normalmente a miña música é rap, trap, un pouco así de todo. Sí que varío de cando en vez, mestizaxe, todas estas cuestións, pero sí que temos como esas tres vertentes que sí que atopan puntos en común con Silvio Rodríguez ou co rock radical vasco, pero realmente sí que cada un vai por unha banda. Bueno, pues es súper rico para vuestro grupo, porque son tres puntos de visión diferentes que lo que van a enriquecer los temas. Sí, eu creo que sí, que ademais notase ata no propio estudio que cada un pois tira dunha banda, cada un aporta unha cousa nese sentido, pois por aí andamos de intentar sacar este tipo de esas influencias, pois intentar xuntar no grupo. Está preguntando Juan por aquí abaixo se cortei o pelo en cuarentena. Sí, cortei e notase porque está cortado un pouco a medias, pero xa era inviable, tío. Está moi de Está en moda modo agora horrible. mesmo que cada un corte o pelo na súa casa. Sí, algúns con máis éxito que outros, pero sí. Eu non me decidín a raparme, pensei no, pero non. Eso é Pedro queda lle vemos rapado. Hai que saber levalo. E que antes, cando comenzaba o directo, dicía en serio, porque estaba, antes de que encendera o móvil, estaba como aplastando o pelo, porque non aguanto máis co pelo tan longo. Teño xigante, non sei se va dar o mesmo a coller as tesoiras. Claro, tío. Proba a raparte. É mellor se te salga en casa que o faga, que a ti mesmo, pero bueno. Teño unha maquinilla, podo facer o de pasar e Un arreglar. moicano o algo así. Un moicano aí todo guapo, xa está. Pa'lante. Hostia, hostia. Pues sí que me he atrevido, pero estaría, si estuviera en la universidad, le farío, ¿eh? É momento, é momento. Preguntan, preguntan, preguntan.
Unha cousa que tamén me chamou a atención cando vos empecé a escutar, investigar sobre vos, un pouco a non só música, senón cal é o voso fondo, non? A vosa base. Unha das cousas que escoitei moito é que erades neofalantes, é dicir, que pasastes de falar castelán a falar galego, non? Como foi o paso de falar castelán a falar galego? Pois a verdade, nese sentido, pois tamén foi na propia universidade, tamén foi coñecendo, o sea, cando nos coñecimos. Creo que foi alá por segundo de carreira, diría, máis ou menos, que tomamos pois esa decisión de entender que pois, era un compromiso con nosa lingua, con nosa cultura, de comezar a falar en galego en todos os ámbitos. E sí que é certo, cando nos preguntan isto, que o decimos que realmente hai ámbitos no que nos custa realmente falar en galego. Por exemplo, na miña casa, cos meus pais, son incapaz de falar en galego. Con moitos dos meus colegas, colegas de toda a vida, do instituto, etcétera, etcétera, pois é moi complicado, porque realmente estás habituado a iso, porque eles falan en castelán. Sí que é certo que realmente pois, esa presión ás veces fai que custe máis cambiar o galego, o sea, cambiar ese registro a galego, non? Pero sí que é certo que logo na universidade, por exemplo, foinos como moi natural, entendíamolo como un compromiso, e de feito o grupo pois naceu tamén da man diso, de que entendíamos que tiña que ser en galego, e que se o grupo non era en galego, non era consecuente co que estábamos facendo no noso día a día, ou intentábamos facer no noso día a día, non? Entón, foi un pouco así. Realmente foi unha transición un pouco natural, nese sentido, e co grupo, pois unha necesidade, vale? Onte Sés, na entrevista de Sés, puxo en valor, non, o poder dos neofalantes, non, que se queremos que a lingua pois siga vivindo, quen ten o papel máis importante agora mesmo non son os galegofalantes, senón os neofalantes. Tamén non só por facer o cambio, non, senón por aguantar moitas veces o peso de... E suena raro al hablar gallego, nunca te escuché hablar gallego. Que consellos lle das, non, con a esta xente que está dando paso, que moita xente comeza, un de xaneiro falo galego, non? Pois dá igual, un de abril tamén se comeza a falar galego. Que consellos darías? Pois eu creo que realmente se estás convencida de que estás, pois como decía, non, por compromiso coa tua cultura, coa tua terra, e para que non se perda a tua lingua, pois realmente o consello é simplemente que o fagas con esa convicción, e sobre todo que tamén é unha cuestión que nos mesmos atopamos, non? Que non se deixe levar polas críticas tanto das súas colegas que falan castelán como da propia xente, que sempre pasa eso así, non? Que hai moita xente que fala en galego e o que fai, o primeiro que lle fai un falante é replicarlle que non coloca ben o pronome. Pois mira, eu tampouco coloco ben o pronome. De feito, en moitas cancións nosas están mal colocados os pronomes, hai erros, hai castelanismos, hai de todo, realmente, pois é un paso xa intentar facelo, non? Entón, que iso, que realmente ese tipo de cuestións, unha cousa é corrixilas, porque obviamente a lingua hai que coidala tamén, non? Pero outra cousa é machacar a alguén con iso, non? Entón, iso, que realmente faga con convicción e que non se deixe dar por ese tipo de cuestións, non? Cando és neofalante e alguén te corrixe, como tomas? Bueno. Eu realmente, como as críticas na vida, pois levo bastante ben, pois non teño moito problema. Entón, pois iso dependerá un pouco da persoa, non? Pero eu entendo, no noso caso, creo que podo falar polos tres, danos un pouco igual nese sentido, pero eu entendo que hai moita xente que lle poda realmente pois botar atrás ese tipo de críticas e realmente pois mermar un pouco a moral e as ganas de seguir falando galego, non? Pero bueno, xa digo, tampouco unha cousa que está super extendida, pero sí que é certo que adoito a correr, non? Eu, por exemplo, xa aproveito, creo que o dixen moitas veces en privado, creo que moi poucas veces en público. Eu son dos que defende que hai que falar correctamente o galego, non? Igual que defendemos que hai que falar igualmente ben o inglés ou o castelán, ou o galego tamén. Pero tamén esta xente, que eu antes era así, eu recoñezo que era un pouco un inquisidor, non, do galego, hai que falarlo moi ben, hai que falarlo moi mal. Ollo con meterlle presión a unha persoa que está dando un paso moi grande. É dicir, están facendo un esforzo xigante, e se queres corrixilo, pois de moi bo rollo, tío, creo que aí colocaches mal o pronome, ou se ves a alguén que escribiu algo mal, pois en vez de puñerlle públicamente que paleto eres, pois se mandas unha mensaxe privada, tío, creo que estás equivocado aquí. Sempre de bo Sí, rollo. no.
Claro, no, eu de todos os sitios tamén estou de acordo que dís, tío. Obviamente a lingua, pois iso, hai que coidala, non? E de feito, nós, por exemplo, agora andamos con moito máis ollo nese sentido, intentamos darlle un repaso tamén ás letras de que non se cuelen, o sea, de que non entren cuestións deste tipo, pero sí que é certo que ao final é iso, non? Hai formas de dicilo, hai formas de falar cunha persoa nese sentido, non? Entón, pero bueno, iso. Que decían por aquí abaixo, eu creo que é verdad, non? Que realmente o único galego mal falado que non se fala, pois un pouco diso. Unha persoa mandou unha pregunta por privado, es que tiñe a apuntala, teño, es que se saio do directo vais a, bueno, vais a bloquear o directo, pero bueno, iba por ese lado, non sei se me vai perdoar que non fixera exactamente a pregunta que me mandaron, e iba, bueno, iba sobre esta liña, non sobre os neofalantes. Tamén mandaron moitas preguntas escritas de diferente forma, pero bueno, se queres contestala. Como os definiríades políticamente? Comunistas. Non, a ver, sí que é certo que obviamente, quero decir, só fai falta realmente ler, ver un pouco as nosas letras, non? Cada quen ten o seu referente, está claro, e tamén se deixa ver nas propias letras, pero realmente, pues, cada vez que citamos a alguén, só hai que ver, por exemplo, a canción de O Fío Vermello, que é un repaso, digamos, histórico, e aí citamos todos os referentes un a un que temos a nivel histórico, non, eu creo que nese sentido, pois, imos co, pero moi de cara, moi, moi, moi de cara, e sempre, en todas as entrevistas, absolutamente, en todas as preguntas que nos fan, non temos ningún problema en dicilo, vai. Sorprendería muitísimo que dixeras, no, no, si no, so rollito por detrás é como taburete, Claro, en plan. claro, claro. A políticos, algo así, ¿sabes? Ni de derechas ni de izquierdas. Claro. Preguntan tamén por aquí, non que xo toda a pregunta, pero creo que. Preguntarías cando volven a dar un concerto como o do Ateneu de Valcarca, en O Barcelona. Ateneo de Baicarca, que o Ateneo de Baicarca é a hostia. Non sei se estiveches aí, pero vamos. É un sitio, digamos, moi pequeniño, moi comprimido, caben moi pocas persoas, ademais a peña fuma dentro, entón non precisas máquina de fume, é unha cousa maravillosa iso, sabes? Tocamos dúas veces alí, a verdade que vamos, encantados. De feito, sempre decimos que andimos na furgo a Cataluña de o Gallá, antes cada vez que vayamos a Cataluña a tocar un ano Ateneo de Vallcarca, porque realmente un concerto moi pequeniño para pouca xente, pero que notas no peito e que realmente sí que se desfruta moito. Están dicindo por aquí o Pedro que é o templo do rap en Barna e que tal cual. Xenial, ademais. Como é unha viaxe en furgo sendo músico? Porque todos os músicos guais van en furgo. Como é iso, esa experiencia? Horroroso. Quero dicir, todo que podes pensar que mola, non mola. Mola a primeira vez. A primeira vez está guapa. Bueno, as primeiras veces está el jiji jaja, pero logo é unha cousa que xa son, imaginada, e Cataluña. Cataluña son 12 horas de furgoneta, máis paradas, todo o rollo, non? Entón, cando non durme un, está durmindo a outro. Cando non pon música a un, pon música a outro. Entón, ao final, temos momentos un pouco de alegría cando nos poñemos a Amaral ou a Oreja de Van Gogh durante un rato, entón aí Sí. vemos subidón, pero logo subidón ahora, pois baixa porque non se pode manter. Entón, nada, son 12 horas nas que vas un pouco bailando, en momentos de alegría, momentos de quero morrer, a ver cando chegamos, a ver cando non, e logo aí o conductor, o Ranita, que nos atura aí aos 4 ou 5 que vayamos. É Que que non minta, di Pedro. eu, por exemplo, sigo moito a UNZA, ao grupo este vasco. As fotos que eles comparten en a furgo super happy. Eu entendo que é todo Claro. mentira, marketing, por iso te preguntaba. Sí, puro marketing. Bueno, a mellor elas van, non sei, elas que tocan instrumentos e fan cousas guais, o mellor son moito máis felices que nós, pero é todo mentira. Nós tamén facemos fotos ás veces de postureo e tal, pero nada, logo volve a mesma cara de morte. Non, conste que ás veces sí que se disfruta, eh? E ademais, sí que cando dá tempo, chegas con un pouco de tempo e podes pois estar un pouco de tranquileo cando chegas e todo o rollo, pois sí que a viaxe tamén se pode chegar a disfrutar, eh? Non é todo malo. Facedes o mellor desto de o mellor, eu que sei, ides mítica xira por Cataluña, tedes que pasar pola Costa Brava, mira, apárcame nesta cala, dámonos un chapuzón, con tempo. Non adoitamos facelo, eh? Non adoitamos facelo moito, porque sí que é certo que as primeiras veces aínda parábamos de cando en vez en algúns puntos medios e tal, pero agora como que temos tan interiorizado o tema da viaxe, que o que queres é chegar canto antes,
tomar algo, chelar, descansar un poco, luego ir a concertos, hacer a prueba, todo rollo, ¿no? Entonces, sí que al final es un poco complicado, porque además nos que estamos en Galiza, yo puedo entender a alguien que va, de, por ejemplo, en Madrid, que vas 6 horas para cualquier sitio, sí. Pero cuando sales de Galiza, al final, llegas agotado, hay que llegas agotado, no te da tiempo para moito, ¿no? Preguntaban por aquí, saindo un pouco do vosso xénero, mellor grupo de rock en galego? Uf, non sabería decir, que é unha verdade, o sea, que sempre o digo, que realmente creo que a música en galego pois sí que goza de moi boa saúde en ese sentido, entón cada un podería decir unha cousa distinta. A mí, por exemplo, sempre me gustou moito Ruxe, tamén desfrutamos moitísimo concertos de Nao, Arritmia, Sacha, e que realmente poderíamos estar así ata rematar ao mundo, ¿no? Que, bueno, agora pode estar preto o asunto. Pero iso, poderíamos estar así moito tempo. Entón, eu creo que iso, ¿no? Arritmia, que ves Pedro é de Arritmia. Entón, é iso. O rollo é que eu creo que a música en todos os géneros en Galiza pues, está bastante moi boa saúde e que hai que disfrutarlo. Volviendo ao inicio, porque, bueno, isto nos dís a verano tamén, que empezas a ler as preguntas, pero moitas non van cunha liña ben definida, un bo guión, así que vou a estar entrando e saindo de temas. Como comenzaste co rap combativo? Empezaste na universidade, e na universidade todo se forxa? Sí, sí, tal cual, ¿eh? Ademais foi no momento estudantil, foi que na nosa facultade, en comunicación na UBC, na Universidade da Coruña, tiñamos arriba, no piso de arriba, está a Socioloxía. Chegou un momento no que, bueno, estaba a universidade estaba fatal de pasta, non? E quixeron, pois, fusionar comunicación audiovisual con Socioloxía, que como, vamos, saberedes todo o mundo, teñen moitísimo que ver, non? Entón, nada, querían facer como un único grado, compartir facultade, pero sendo un único grado, non? Entón entendíamos que realmente o que xa traducir eso, nos non, que xa estábamos rematando, era o cuarto de carreira, pero realmente para a xente que viña detrás de nós, pois sí que ia supoñer unha clara precarización do que querían buscar na facultade, non? Pois nada, xa fixamos moitas pancartas, moitos cartéis, xa fixamos moitas manis, con moitas compañeiras, non? Chegou un punto e dixemos, que facemos? Ademais morou porque estaba en boga o tema de Venezuela, na xenda mediática, o tema do papel toaledo, papel higiénico, e literalmente, na nosa facultade, díxose que non había nin para papel higiénico. E foi como, vamos, facemos iso. Pillamos aí un sample un pouco sabrosón, e fixemos unha canción na que decíamos que na nosa facultade non había para papel higiénico. A xente gustoulle, temos colegas que nos dixeron nese momento que fixéramos algo un pouco máis serio, dende aí que nos deron as para facer estas cousas, chegamos ata aquí, aí estamos. Tambén preguntan, enlazando cos vosos primeiros temas, as primeiras cancións que sacastedes, por que os vosos primeiros temas non están en Spotify? Por varias cuestións. Unha que é a maqueta. Ademais, non tiña moita calidade a nivel de son, porque grabámola na casa. Na casa de Pedro Juan pillamos un micro da facultade, expropiado durante uns días. Nada, grabamos a maqueta e sacámola. E logo, aparte, que sí que é certo é que hai cancións pues, que co tema dos samples e tal, pois pues, os delitos autor de Spotify non se leva moi ben con eles. Entón, pois pues, aí andamos. É como unha mestura de cuestións, pero están no YouTube, así que por aí anda. Tedes algunha data para un novo tema ou para sacar un novo disco? Antes falaches que está aí algo por aí, pero... Ideas hai moitas, pero data como tal non. Tan sequera o formato. A día de hoxe estamos un pouco mirando que sacar, que non sacar, non? Seguro que haberá cousas, pero non temos nada pechado. Sinto non poder dicilo porque sería o primeiro que me encantaría poder ter unha data de algo novo, pero sí que é certo que aínda non. Estamos moi preto de saber o queremos e cando queremos, pero aínda non o temos. Preguntaban tamén por aquí, non atopo pregunta, aquí está. Se tetes tamén datas de concertos, supoño que a xenda vola fastidiou un pouco o coronavirus, e como decías antes, hai algúns que se manteñen se a cousa mellora. Claro, é que realmente non podemos ver. Aí sí que está a gran incógnita nese sentido, que teñamos plans por aí feitos, festis e todo o rollo, pero que realmente agora
podemos decir nada. Temos o de 5 de xuño de Zeta que o gallá poidamos facelo, pero bueno, obviamente aquí o que prima é a saúde de todo o mundo, o curro do personal sanitario e toda a xente que está indo a currar nestes días, iso. Os concertos ao final son o de menos, así que a ver como se vai solucionando todo. O gallá que se solucione pronto, poder dar algún bolo que estamos a desexando. Pregunté a casi todos los convidados y convidadas que pasaron por aquí de ti cómo ves su final de esta pandemia. En plan, en la sociedad parece que está surgiendo dos líneas, un repunte, ¿no? En cara a las protestas, queremos más, pues eso, una sanidad pública decente, queremos más medios públicos, estamos nos dando cuenta muchas veces de que había muchas cosas intervidas, bueno, privatizadas. Pero tamén está surdindo outra liña que é máis rancia, que, bueno, que escoitamos moitas veces nos atril do Congreso, onde xente de Vox di que a xente con papéis non se pode dar unha sanidade pública. Ti que crees como vai acabar isto? Que a de Vox, por certo, onte case pedindo un golpe de Estado no Estado español, e aquí non pasa nada tampouco, pero bueno. A ver, eu creo que realmente, pois, desgraciadamente, o que vai pasar está claro que é unha crise brutal que vai afectar as que nos afecta sempre, non? E, de feito, toda esta cuestión dos ERTEs, toda esta cuestión de suspensión de contratos, todo isto, realmente está claro como vai rematar e a quen vai afectar, non? O que pasa é que, claro, agora estamos aí na gran ironía de que temos a peña totalmente liberal, case dándose de conta de que a sanidade pública é a que manda, é que hai que cuidarla, non? Entón, é iso. Eu creo que en ese sentido sí que está servindo para quitar caretas, pero que realmente cando remate isto eu son moi pesimista en ese sentido, creo que todo vai voltar a como estaba antes. Obviamente sí que haberá cambio en algunhas persoas, na súa mentalidade, que sexa, pero non, eu non creo que vai ser a panacea da que se está falando moita xente de vai haber un cambio de mentalidade no mundo entero. Non. De feito, que iso, que creo que ao final os que imos pagar todo isto somos as de sempre, a ver como atopamos curro cando remate todo isto, a ver en que condicións, a ver que vai pasando, non? Pensas que as persoas que vos dedicades ao mellor ao mundo eso, da música, do arte, e da arte, poderes axudar ao mellor que non volva a ser como antes? A ver, realmente sí que temos a convicción no grupo de que a música e a cultura ten que estar ao servizo da nosa xente, non? E que sí que é un arte transformadora, non? Obviamente tamén o defendemos que non é a única, ni moito menos, vía de loita, senón que probablemente sexa das menores e que realmente a loita onde está en a rúa, non escoita a música, non? Sí que é certo que nos podemos poñer o noso graniño de area. Ademais grupos que se cadra pois estamos máis politizados, non? Entón, nese sentido, pois podemos poñer ese gran area e seguir dando mensaxe, seguir dicindo que nos pensamos que ten que ser todo isto, non? Realmente onde vai estar a solución non é na música, a solución vai estar na xente na rúa como foi sempre, e como vai ser sempre. A ver como avanza todo isto, pero eu creo que realmente é a saída que nos vai quedar. Pregunta tamén por aquí, se alguna vez vos sentiste desmarxinados pola vosa condición política, é dicir, ao mellor ir a unha sala e deciros, mira, que ao final o bolo que ibas a falar aquí, que non, que acabo vos de escoitar e non me gusta. Non, eu creo que en ese sentido, eu diría que nunca nos pasou. Realmente, sí que é certo que o bo deste tipo de música tamén é que pois compartes espazo, por exemplo, os festivais son todos claramente ou marcadamente de esquerdas, non? Galiza, ademais, ou en Cataluña, ou Euskal Herria. É moi raro atopar un festival sequera que estea no punto medio, que é moi raro, realmente sí que atopas esa liña sempre, non? Entón, eu creo que nunca nos pasou, en as salas tampouco. Eu creo que en sentido de momento imos liberándonos. Pero bueno, tamén é certo que nunca tocamos unha vez en Andalucía hai moito tempo para un sindicato estudantil, pero claro, nunca probamos ir a Valladolid. Sabe Deus que pasa se imos a Valladolid? Eso xa non o sabemos. Pero bueno, de momento, ven. Se vos ofreceran o mellor tocar nun festi, nunha sala, que, bueno, sabemos o mellor que non é aquí o máis... revolucionario, iba a decir revolucionario, pero xa non revolucionario, que non se porta ben, vos aceptaríades ao mellor sendo ao mellor un pedazo festi
¿O diríades, mira, antes sus principios e que vos dean? A ver, yo creo que realmente se hay esos indicios, realmente, yo creo que casi todos los grupos donoso, pues que compartimos, digamos, espacio, xa o fan, non? Que realmente cando te enteras deste tipo de cuestións sí que se adoita rechazar ou mesmo denunciar en redes, non? Hubo cancelacións, agora non me lembro o nome, dunha sala en Madrid co tema de que albergou un concerto de un grupo nazi. Sí, logo outros por tema de agresións machistas, non? Entón, sí que hai ese tipo de cuestións e nos témolo claro, non? Que primeiro van os principios a dignidade, tanto das traballadoras da sala ou do festi como os propios principios do festi ou da sala, vaya, logo a música. Entón, nese sentido, sí que o temos claro. Preguntan tamén a canción favorita de todas as que tedes. ¿Cal sería o tema, o teu favorito que fixestes? O meu, agora mesmo, sempre digo o mesmo, pero que facer con Sacha é un tema que me gusta moito. Se cadra polo rollo que ten, así que é moi movido, é un directo cando tocamos, que non o tocamos sempre, o disfruto moito. É un tema que máis me molou, porque a mí creo que Sacha, banda Basotti tamén cos ventos do estribillo, pois pues, deronlle unha potencia enorme a canción. É máis mérito deles, obviamente, que non sei que puxemos o rap, pero é xa está. Relacionado con outros temas que tedes, cal é o sentido do nome da canción Herdanza do Vento? Pois pues o tema da Herdanza do Vento foi unha cuestión de que foi a nosa primeira canción, digamos, que grabamos. A verdade é que íamos con moita ilusión, viñamos do tema da maqueta, non? Queríamos facer algo un pouco potente. A verdade é que non se nos ocurriu mellor forma que coller todas as referentes que algunhas xa citáramos na maqueta incluso, non? Pero coller todas as referencias que tiñamos do noso pasado o tanto inmediato como lonxano, non? E aí collelas e meterás nunha canción. Un pouco por aí o tema da herdanza e de reivindicar todo iso. É que se vos fixades realmente a canción ten moitísimas, moitísimas referencias, non? Entón, é por aí. A defensa do galego é só un tema sobre o que escribís cancións ou tamén o que levades día a día. Bueno, non fun capaz de ler o último trozo da pregunta, xa o explicaches antes, pero bueno. Sí, tal cual, no, nos tanto ya fixemos varias veces, por exemplo, charlas en institutos, que parécenos que unha cuestión bastante importante dende os departamentos de normalización lingüística, por exemplo, non? Nos creemos ao final que ese o galego pues, ten que estar obviamente en todos os ámbitos e o que defendemos, non? Nos na música pues, aportamos o noso graniño de area e intentamos facelo tamén por aí. Pero obviamente creemos que ten que ser no día a día, nas escolas, no ensino, non? Que realmente onde as cativas pois moldean a súa mente, realmente poden comenzar a aprender o galego e a falalo, non? Que se debería incentivar moitísimo máis. Por exemplo, canto é moi, bueno, non é moi fiable, non, pero canto tempo vos leva a crear un tema? Porque claro, se vai cunha carga detrás, pues todas as palabras que poñades nos versos teñen un significado moi potente. Canto vos leva? Eso depende moito. Sí que é certo que, por exemplo, o tema de instrumentais e tal, pois Pedro é unha persoa que curra moitísimo no seu día a día, entón a forma que temos de traballar moitas veces hai unha carpeta na que Pedro vai instrumentais, as mellores instrumentais que fai as pon nesa carpeta e a partir dai pois imos elixindo, dándolle formas novos proxectos, non? E logo pois poñémonos unha, escribir o tema. Aí cada quen pois escribe do xeito. Sí que é certo que Pedro, por exemplo, fai no adoita ser o que primeiro remata, tamén o que primeiro se pon, non? E Juan e eu, pois somos un pouco máis desastre, eu nin confirmo nin desminto que escribir a letras o día anterior de gravalas, non? Pero, bueno, ao final queda aí. Logo sí que o tema de estribillo, pois facémolo entre todos. E cada algún mes está máis inspirado que outro algún día, fai unha proposta, a partir dai proponemos melloras ou outras cousas, e imos facendo unha síntese, sae o estribillo. E logo xa no estudio, pois aí con Tiago Pico en Pousada Son, o noso productor de cabeceira, pois dalle aí a vida o tema tamén connosco e imos dándolle.
Para falar así de temas super trascendentais e tal, que faz no teu día a día de cuarentena? Pues mira, no meu día a día de cuarentena estou lendo bastante, ou intento, sobre todo se cada as noites e tal, logo, pues, ver pelis como un desgraciado, currar, porque o tema de montar videoclips e tal, pois o que che leva que podes currar tamén na casa cousas que tes pendentes, xogar o FIFA, o que é o meu día a día. Cortar o pelo de candembé. Pero non, xa digo, é moi, moi pouco productivo. De feito, intentei facer algunha letra para sacar algo a típico rapeo a cámara que está facendo a peña e tal, pero que nin iso me concentra. Porque ao final, ademais, estar todo o rato na mesma habitación onde curras, onde ves pelis, onde lees e tal, a min é como que atórame. Non dou, non dou. Eu estou fazendo directos todos os días. Sí. Esperemos que Que no. hai. Iba a te preguntar, na túa casa hai pelexas por baixar o lixo? Non, non, porque ademais temos o contenedor de basura xusto ao lado da porta, entón tampouco é moito paseo. Entón, pues non, non temos can tampouco, temos gato, entón esa opción tampouco é viable, pero non sei. Intentamos ir pouco á compra, porque a peña esta que tamén é boa, a xente que está indo á compra todos os días a por pan 4 veces e tal, rollo, tío, non, non me estás entendendo a cuarentena. Entón, é iso. Intentamos abstraernos un pouco e xa está. A mí chegoume noticias de Compostela de persoas maiores que pola mañá baixan a por unha barra e pola tarde baixan a por outra barra. É certo iso, Claro. Claro. Luego está aí a peña que está de policía nas ventás berrando, ya se tal, seguro, entón. Boa. Madre mía, chaval. Que opinas diso? A mí, de verdad que me preocupa. O sea, dame como un. Cada vez que ves algún caso e tal de este rollo, me suena a miña rúa, acontece de cando en vez. Preocúpame o rollo que tenga a xente de complexo de policía. Que non remato de entendelo, porque ademais. Se souberas, bueno, nin así remataría de entendelo, que está soltando esa cuarentena a alguén, pero que realmente non sabes onde carallo está indo esa persoa. A mellor estás berrándolle a alguén que vai coller un bus para ir o Chuac a facer o seu turno no hospital, non? Non tes nin idea, pero estás berrando na venta. Non remato de entendelo, pero bueno, non sei. Xa digo, teño a sorte de que vivindo nos Mallos, que é un barrio bastante obreiro da Coruña e tal, pois a xente non está facendo moito, tampouco aplaudimos a Mancio Ortega nin nada, entón, nese sentido moi ben a miña rúa. preguntaban por aquí que acabo de vela, si una colaboración con Berto. A verdade, aínda falábamos outro día nun directo que fixemos, temos que recoñecer do tema de Berto é que non nos deu aínda tempo a escoitar moito que fan, porque sí que é certo que é un rollo que nós non consumimos moito. Xa digo, non nin en galego, nin en ningún idioma, non un tema que consumimos demasiado. Todo xa dito, que o rollo que fan, polo pouco escoitei, ata pegaba ben nun tema do verán, pero iso, que sí que é certo que non nos deu tempo a escoitar moito, tampouco temos unha opinión super formada do tema, verdade? Pero bueno, parece que o están petando, verdade? Así Sí, que. bueno, hago spoiler que van a estar para a semana, pode ser, pero sí, creo que para a semana. Preguntaré si les apetece también una posible colaboración en verano con ZR. Y sí, así por las dos partes, colaboración feita. Pues, os vosos videoclips é outra cosa, claro, agora entendo mellor porque vos dedicades a comunicación, controlades o tema, pero están moi, moi currados. Sí, Decir, intentamos, intentámolo. Sí que é certo que os primeiros clips, por exemplo, sí que os encargamos a alguén, ¿non? Porque entendíamos que, bueno, éramos primeiros, nós tampouco estábamos super formados na cuestión, aínda que viñamos da carreira e tal, pero sí que neste tempo collimos moita práctica no tema de videoclips, porque fixemos para outros grupos tamén, non? Sí que intentamos cuidalos, e o bueno que ao final a idea parte de ti, sobre todo, por exemplo, o tema de idea curra moitísimo Juan, non? E a idea xa é de nós, entón non sabemos o que queremos, e ao final, pois, facémolo, non? Sí que é certo que hai videoclips que quitan moitísimo tempo, e realmente, pois, obviamente é un traballo que non cobras porque faz para ti mesmo, non? Pero sí que quita unha cantidad de tempo brutal. Por exemplo, a de Insurxencia por Vir, o último,
que o clip o mellor levou unos 3-4 días de rodaxe, máis a preparación do propio clip, que foron días e días e días de pensar, buscar cousas e non sei que, non? Máis toda a montaxe. Entón, ao final, non sabemos se sae a conta ou non, pero vou que tes o control absoluto do proceso artístico, tanto da canción como do visual, non? Bueno, yo ya os digo que si algún día volvés a hacer un videoclip rollo Estrella Damm, llama y cuelga, yo Apúntase. paso por las calles, supongo que me has curtido de cervezas para todo el mundo, así que... Estivo guapo ese, estivo guapo. Un O más. mellor de todo, seguro. también preguntaban por aquí una posible colaboración con Boñaca Costoa. Uf, no cagamos para nada, ¿eh? Eso sí que es algo que Pero no. Yo creo que quizás... no. También un tema de verano. Hay rollo trapero y tal. Que non sei un mundo, por exemplo, tema do trap e tal, que non afondamos moito. Sí que é certo que temos instrumentais, e seguro que se digo que non, Pedro salta por aquí abaixo, por aquí abaixo a comerme. Sí que temos instrumentais que sí que beben moito do trap, o ritmo, o beat e tal, pois sí que é moi trap, non? Pero sí que é certo que nunca nos metimos no rollo este como fai Boyanca, tanto no audiovisual, que ata no audiovisual son moi traps. En o propio, na propia música de pois, ese rollo de ese cadra deixar máis espazos no medio dos versos, facer todo así un pouco tal, eso sí que nunca o fixemos, eu creo que aí non nos atoparíamos moi cómodos, a verdade. Creo. Bueno, eu, como decían por los comentarios, eu vou emparellando aí grupos, artistas, aunque saia daí xa... non sei se a xente que nos está vendo quere facer unhas preguntas máis. Deixade a pregunta porque imos ir rematando porque vai a pecharse a Instagram directo. Todo o mundo que queira preguntar de última hora que o faga xa antes de que remate. Hai unha pregunta que me enfada moito, non sei por qué, pero é como a pregunta dos directos, non sei por qué. Non o fai a mesma persoa sempre porque me fixo. Fibras ou orellas? Quedou aí. Eu son equipo filloas, de verdade. Son máis de filloas. As orellas non me gustan demasiado, sequera. Quero dicir, non é... Non. Filloas sí, filloas moi ben. Pero, de feito, eu creo que, en xeral, os postres non son o meu, eh? Entón, aí, bueno... Collo que menos me disgusta, basicamente. ¿De dónde es ti? Eu son da Coruña. Coruña Cidade. Son da Coruña. Sí. Claro, ahí es como, no sé qué, con qué falada. Ahí son redondas. Son redondas, pueden ser muy gordiñas, o mayor. Sí, efectivamente. Pero bueno, al final de cada casa. Que, por exemplo, a miña nai cando fai filloas, fai nos distintas que o meu tío, que as fai para fin de ano. Esas son distintas. Entón, bueno, non sei. Tampouco é iso, eh? Non é algo que me parara a pensar porque eu son máis de churrasco, callos, non sei, cousas ¿Es de así. Son máis de churrasco, de salgado. puerco o de tenreira? Vou dicir isto, Juan, vaime matar, pero eu son máis de porco. O tema que, claro, temos a Juan, que é un auténtico nazi, o tema da tenreira, no grupo, pero bueno. Una pregunta que lle fixen a Chicho. Tía tortilla, estos que prefieren a tortilla que o ovo estea correndo o una tortilla ben feita como manda a lei, básicamente. Esa a de Betanzos, a que desparrama, a que tomas con culler, pues esa é a miña. ¿En Esa é a serio? miña. Sí, se é para bocata, pues sí que es un poco máis compacta e tal, pero se non, vamos, como se, como se tengo, teño que tomarla con culler, dame moi igual. Crúa, ¿ves? Pedro está conmigo, está a tope con a tortilla crúa, como ten que ser. Es en cebola, por supuesto. Preguntaban aquí por los comentarios, ¿a intro de Pólvora e Tormenta está grabada por vos o sacáchela de algún lado? Esa intro foi, nada, estando na casa, bueno, fixemos o disco que se baseaba un pouco nos Estados Unidos, anos 30 e tal, pois comezamos a friquear un pouco, pelis, series, música. Entón, eu estaba vendo unha peli que era, bueno, Trump, La lista negra de Hollywood. Nada, xusto que he pillado porque de repente, ademais, moi, era o actor de Breaking Bad, vale, era todo moi shock, tiña pelo, estaba cun cabalo e cunha nena, que era a súa filla, no cabalo, e de repente a nena di, mamá es comunista, como, que? nada, aí quedou, ademais parecernos cunha mensaxe super, super bonita, realmente, porque é unha nena que realmente non sabe nada de política, tan só que ve ao seu redor,
pero pai explícalle que ela tamén é comunista porque realmente o que lle gusta na escola é ser solidaria, ¿no? Entón, para nós como unha frase moi bonita. Hostia, que forte. Sí, sí, sí. É moi... Dos de dos álbums. Sí, bueno, claro. Pensámoslo. Porque moitas veces... Sí, sí, sí. Cousas. Se non las decides en rollos así, a xente, claro. Sí, sí. Que forte. Sí, sí que é certo, Preguntan por aquí que, bueno, hai, bueno, co temas estes da comida, poderíamos estar horas falando, e é totalmente certo, porque se abre debate. Mira, falastes de outros temas super trascendentais, e a xente manda de emoticonos, de, ah, que guai, sí, tal. Falamos de filloas, falamos de churrasco, e a xente está adobecida. Claro, claro. É así. Non sei se alguén máis que facer unha pregunta, xa que eran uns minutinhos para que remate. Que vas a facer o primeiro que vas a facer en canto isto da cuarentena se levante? O primeiro. O primeiro que vou facer cando a cuarentena... É que realmente son unha persoa moi caseira, entón, bueno, estuve voltando un pouco todo. O mellor vou a dar unha volta polo barrio escoltando música e xa está. Non... Sí que o que preciso é ver rúa, ver un espazo amplo, non estar pechado nunha casa, pero sí que é certo que non te llevarás a facer nada especial, porque nin sair de festa, é que nin gana. Entón, é iso. Pero sí, bueno. A mí me ves que sair de festa casi se convertía en un traballo. Porque está moi guai escoitarvos, non estamos pasando super ben, pero que vos estades currando. Rematareres cansadísimos. Sí, pero sí que é certo que normalmente cando o concerto foi guai e tal, sí que mola sair sempre a tomar algo. Sí que é certo que non desfasamos nunca. Quero dicir, ao mellor nos primeiros concertos, lembramos alguna noite en Melide que foi bastante dura e tal, ¿no? Pero sí que é certo que últimamente pues, o que facemos é tomar algo, estar relaxados un rato e logo tiramos a dormir, pero sempre unha birra despois do concerto, un cubata despois do concerto non me adoita fallar. Entón, é iso. Bueno, é unha parte do traballo que o tomamos ben, é a parte de relaxarse un pouco. Preguntaban por aí, bueno, preguntaban e xa contestaron que eres un fan das batallas de galos. Sí, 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 a verdade que sí. É o que me tocou. É que eu me darei con iso. Xa, eu, cando era 2009 batallas e tal, xa estaba por aí vendo batallas. Entón, agora que hai máis nivel aínda, é o que toca ver. Aí estamos. Participaches en plan batallas de galos? Non, sempre dicimos, non somos de libreta, pero ademais asumido. Eu nunca, por exemplo, eu que intentaba unha ou dúas veces facer improvisación e non algo que me chama atención facelo eu. Nin entrenalo, porque además creo que precisa dun entrenamento moi fondo e que nos, pois, non estamos nesas, ¿no? Pero sí que é certo que a min velo e tal, pois sí que me gusta moito. De feito, está dicindo Pedro, nos na furgo, ás veces, sobre todo cando Juan está dormido, poñemos batallas de gallos para rirnos un rato e tal, e pasar o anaco de furgo. E que é moi forte como se chega a cavilar para facer esas, bueno, esas letras en segundos, e que opinas isto, non? Xa que che mola tanto o xénero, a comparación entre el reggae e rap. A ver, realmente, pois, pues, ten ese punto de improvisación, as Versolaris tamén en Euskal Herria, por exemplo, non? Teñen ese punto de improvisación. Sí que é certo que ao final é algo distinto, porque, bueno, cada un ten a súa parte máis difícil, se cadra a súa parte máis sinxela, pero, obviamente, pois, pues, beben en parte do mesmo, non? Sí que é certo que eu, por exemplo, o tema da reggae e tal, pois non o sigo demasiado, pero sí que entendo que pode haber aí unha serie de puntos comuns e que ao fin e ao cabo topar eses puntos comuns da cultura é super necesario. O que falta, se cadra, é máis xente que improvise en galego, que está claro que sea música en galego en xeral, pois está complicado abrir un oco, imagina no tema da improvisación, que ademais está comido totalmente por grandes empresas como pode ser Red Bull, non? Que obviamente se quere que a xente fa en castelán porque é o idioma universal do todo español, non? Entón é iso, eu creo que é o complicado. Preguntan tamén por aquí que tal vez o tema dos orquesteos é como, por exemplo, o Chicho, non? Que vai aí a ver os merengues e as bachatas ou pasades de ir ás orquestas?
Hemos disfrutado alguna orquesta, ¿para qué negar? Quiero decir, está claro que o divertimento en verán en Galicia, pues pasa por ahí. Está luego a Pegatina, competindo con alguna orquesta de Camden, ¿no? Pero realmente, o Boicot, que ahora métese también en este tipo de festas y tal. Pero sí que es cierto que al final está todo totalmente monopolizado. A mágoa de feito ese monopolio que hay, ese negocio en torno a iso, ¿no? Pero bueno, realmente al final as comisións de festas das vilas e tal, o polo que apostan, ¿no? Bueno, eu, na mellor perspectiva miña, tamén a mellor porque é o que vou eu e non vexo máis alá, pero estou vendo que moitas comisións están dando como un pequeno xiro e a mellor a orquesta principal trana, pero a mellor antes tran a grupos máis reivindicativos. Sí, sí que é certo que está pasando iso, ou mesmo algúns sitios que, por exemplo, se pode verse en Cataluña, os Caerrías, e cada máis que en Galiza, pero que tamén pasa, que hai unha festa alternativa mesmo, que está autoxestionada, digamos, fan aí ese rollo, non? De que antes da orquesta pois levan un pequeno festival e tal. Al final é o camiño, está claro que competir co panorama é moi difícil, pero abrir pequenas fendas, por pequenas que sexan, hai que aproveitalas, non? Nese sentido. Pues nada, muitísimas grazas, obrigadísimo por prestarvos pues a charlar con nós, contestar preguntas que estou vendo que está valendo para moita xente que vos segue, non? A vos e a outras artistas, de coñecer moitas veces un pouquiño máis de cousas que non se ven, nin se falan, a non ser que sexa con vos directamente. E nada, tamén agradecer a toda a xente que nos estivo seguindo o directo. E iso, moitísimas grazas. Que o confinamento remate pronto. Pois nada, moitas grazas a ti tamén, que ao final é o que decimos sempre, que este tipo de iniciativas, xa non só de música, senón cultura en xeral, pois faltan que momento como a cuarentena para darlle bola, non? Entón, nada, moitísimas gracias a ti tamén. Nah, pois deixo che para a seguinte cuarentena. Moitísimas grazas a xente que nos estivo seguindo. Mañá seguimos con máis directos por aquí. Apertas. Chao. Vémonos. Chao, chao.